Santiago non é unha cidade segura. Hoxe, ás 3:20 da tarde, houbo un apuñalamento cunha botella en Fernando III Santo. A primeira hora da mañá, na mesma calle, houbo unha pelea multitudinaria de 6 persoas contra un. Esta semana apareceron 2 corpos falecidos vinculados a 2 puntos de droga en Santa Marta e na Chopa. No Ensanche hai denuncias constantes de veciños por narcopiso. No Ensanche tamén hai denuncias constantes de veciños con pisos de prostitución. Cada día vemos en internet de vandalismo. Cada día vemos en internet, en contas universitarias, vídeos de como rompen retrovisores dos coches, de como rompen cristais dos coches, puntos de droga. E o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta din que a cidade é segura, que a delincuencia non subeu nos últimos anos. Isto se está desmadrando de verdade. Se está desmadrando moitísimo. Está chegando a un punto onde os veciños e as veciñas non dan para máis. Vos lo digo de verdade. Non dá para máis. Mañán ás 9 da noite hai unha concentración na Plaza Vermella contra a inseguridade e o narcotráfico. Nós vamos a estar ali presente, porque é super necesaria. Estaremos ali presente, porque estamos fartos de que este goberno justifique que Santiago é unha cidade segura cando non o é. Cando vós, os veciños e as veciñas de Compostela, o vedes a diario, vedes os escándalos, vedes como unha persona outro día levantaba as sillas dunha terraza por non querer pagar unha consumición. Pero estamos ben da cabeza. Se nos está indo a cabeza todo. Necesitamos máis presenza policial. Temos que cubrir as plazas da policía local que falta. Hai que pedir máis medios policiais. Hai que incrementar a seguridade na nosa cidade. Que pasa? Así que mañán, por favor, ás 9 da noite nos vemos na Plaza Vermella. Unha concentración superimportante contra a inseguridade e o narcotráfico.